Dende as filas do PP provincial fixeron nesta xornada unha análise do plan Revitaliza, o buque insignia do goberno bipartito na Deputación. Ángel Moldes dixo nesta xornada que cos datos sobre a mesa o aumento nas bolsas grises do lixo nos concellos que forman parte deste plan deixa patente que o compost é un fracaso para a provincia. Logo, cos resultados na man, cos resultados obxectivos, podemos ver que o plan estrela da Diputación para baixar os residuos e para o compostaxe é un fracaso. Porque se o comparamos con todas as provincias que temos en Galicia, vemos que a provincia de Pontevedra incrementa o número de toneladas e de residuos. E, por outro lado, non se cumple o que eles sempre prometeron, que iba a ser reducir o número de residuos e, por outro lado, reducir o que pagaban os concellos. Cantos máis toneladas estemos enviando a Sogama, máis temos que pagar nese tratamento. Dende as filas do PP lembraron que o goberno bipartito leva investido máis de 5 millóns de euros neste plan, un vale investimento, segundo Ángel Moldes. Logo, nós aquí o que temos claro é que este plan, e que quede claro, non estamos criticando o compost, sino que estamos criticando o proxecto que está levando a cabo a Diputación e non por nada, porque despois de darlle un tempo prudencial e collendo os datos obxectivos, vemos que é un fracaso, que non funciona. O que queren deixar claro o deputado e voceiro do PP provincial é que o seu partido non está, ni moito menos, en contra do compost, pero sí en contra do despilfarro ante un proxecto que non ten éxito na actualidade. O Partido Popular vai en contra do compost? Non, porque non é certo. Logo, eles nos teñen que permitir, como grupo mayoritario na Corporación da Diputación, a nosa labor fiscalizadora, e esperamos a ter os datos obxectivos, aquí os tremos hoxe, e vemos que, mentres en todas as provincias se mantén, ou en algún caso pode baixar algo, vemos que na provincia de Pontevedra pois é a que máis incrementa. Con estes datos sobre a mesa, Moldes considera que o goberno bipartito debe de pararse a reflexionar, deixar de investir tantos cartos neste plan e reunirse a analizar a situación cos alcaldes dos concellos da provincia.